forma ou doutra. O sea, digamos que o único beneficio que se busca con esa modificación é incrementar a comodidade e a situación e a calidade da situación da vivenda do alcalde da Estrada. É a única explicación. Hai datos que chocan bastante. O primeiro é que varias das fincas curiosamente ou sospeitosamente non coinciden cos planos parcelarios. As fincas que marca como fincas da familia, da propiedade da súa familia, non coinciden cas delimitacións parcelarias e, polo tanto, é difícil de justificar que, oye, xusto un par desas fincas rematen no límite exacto onde empeza a variar. Pero, ademais deso, o Pacto Territorial de Emprego de Zatabeirós celebrará mañá unha xuntanza do seu comité de dirección que terá lugar ás 11:30 na Fundación de Congresos da Estrada. Urxencias Sanitarias de Galicia asistía durante a fin de semana a un total de 65 personas debido a 47 accidentes de tráfico ocurridos nas estradas galegas. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. Básicamente en ti. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro.